Don Cesario naceu en Cela, no barrio de Sequeiros, é hermano da miña mamá, entón, pois é meu tío. Pois meu tío Cesario, pois, indiscutiblemente, era un home que naceu, pois, nunha aldea. Por desgraza, era orfo de pai. Era o maior, e logo, pois, eran 4 irmáns, pero cando naceu a miña mamá máis o hermano, que eran mellizos, pois o papá, pouquiños meses, morreu. O seu comenzo foi moi duro, de neno tiña que traballar no campo para poder levar adiante as tareas que todo o mundo sabe que hai nunha casa de campo, non? Que antes dixen que eran 4 irmáns, e non eran 4 irmáns, que eran 5. Que pasa? Meu tío, o Cesario, era o maior, e o segundo, que era Gabino, pois puxose moi enfermiño do pulmón. Entonces estuvo moi maliño, e logo con 21 anos falleceu. El foi para os refilóns. Moi noviño, pois, pensando en que tiña que arrimar o ombro, pois empezou a traballar nas canteiras dos refilóns. E ali estivo, pois, 2, 3 anos, porque rapidamente se deu conta de que aquelo non era o dele. Seguro foi ten historia, moita historia. Foi un cura que era un canteiro. Foi un canteiro e despois meteu cura. Empezou de tal e quedou de cura. Porque ele non era daqui de Atos, Este cura era de Cela. E meu que era duro traballar. Entón, que era duro traballar desa maneira, que lle mandaban traballar. Entón, despois, foi cando marchou a estudiar. O tío deles, de Sanguiñeda, que era un sacerdote, pois díxolle que lle axudaría. Estudiou 2 anos, non, por iso foi de maior, pero 2 anos non. Era unha memoria bárbara, era un estudiante. Foi con unhas ganas a aprender para sair cura, pero increíbles. A prova está que nos primeiros 2 anos fixo 4 cursos en 2 anos. E así, pois, aínda antes dos 30 xa era cura, xa digo, empezando, pois, tarde a estudar, non? Mi de Otallanes foi para lá para de cura. E despois, aquí, ou sea, despois viu para cá, estuve na casa, e con meu irmán chamaron para aquí. Non, todo o mundo lle quería ben, Todo o mundo, cando viu, fomos a buscarla ali a volta da mina, fomos todos a esperalo. Creo que o 55 é que ele viña de Batallanes. Cando viu, sí que me acordo, que se lle fixo un recibimento, fixoselle un arco de loureiro. No Torreiro. Mais ou menos ali onde están as placas do Festival de Cans, ali naquele muro. Ali á esquerda, un arco de loureiro que de extremo a extremo, e recibímoslo con un acumulo de xente, e foi moi festexado cando el chegou. Cando empecé a ter uso da razón, sempre me dicía que eu fora a primeira cría que bautizaran cans. Entón, Don Cesario era un referente para nós. Na escuela, na iglesia, e despois, bueno, era un home que onde estaba facíase notar. Era un cura de sotana, dos de antes, agora non, pero os de antes. Era un campechano. 7 juegos e 7 perras. De regalo, como por ir, ou non sei como era aquilo. E eu iba a coller esa limosna que lle daban. Ande, viñan a coller, viña o San Cristán, e viña o cura, e viña unha persona que lle foi por del, e viña polas casas todas. E chamámenlle o Pasteco, ainda está lá na iglesia de Cans, que mandaron arreglar. Entón dábanos a besar e limpiaba, daba a todos da casa, bendicía a casa, e sería limpiabas a casa en condicións. Feñamos o mantel novo e todo.
E aquilo era unha alegría que viñera o cura a casa. Este vestía como un cura de antes, sempre de negro. Andaba sempre coas sutanas. Enroleábanse as sutanas na bicicleta. Cando era máis novo, en moitos sitios iba a pé. Pero despois, tuve que comprar a moto, e entón enchaba a roupa na moto, as sotanas, e elas tomaban polo, se fora como agora que van cos pantalóns. Eu tiña que coserlle a sotana, porque na habitación de meus pais, poñías ali sentado na cama, non a quitaba, E dicía eu, pero por que non a saco, home, que eu non... Ademais, traía un pantalón e todo. E dice, non a saco, un chiño, a min chamaban un chiño. A ver se non podes coser así, ti a ver como podes. Había unha lameira aí, e caiu, viña no vespino e caiu. Envolveuselle a roda nos radios, ou lo que fora, e foi a de miña sogra, e dixolle, don Cesario, quite a sotana que xa lle lavo. Non fai falta quitar nada. Tes aí unha mangueira? Teño. Bueno, pois trae a mangueira. E veña, trae un pouco de xabón e xa... Pero sin quitar a sotana. Iba a sacar a sotana, mi madrina. A sotana era bella. Non sei se os recordaré, se se acordará Carmen. A sotana era bella, non había que quitarla. Os hábitos que nunca os tiraría na vida. Que os puxo un día, non podía oler nada a quitar os hábitos. Os hábitos que puxo un día, para nunca máis quitarlos. Acórdome que viña na bicicleta, e que a súa sotana, cando facía calor, pobreño sudaba, e tiña un monte aí detrás da casa de Telmo, e iba moito aí. Entón, dicíalle, papá, pero usted por que non quitas a sotana, me poño un pantalón, que agora os curas xa poñen pantalón. Non, eu son un cura de sempre, eu son un cura dos de antes, eu agora xa non vou cambiar. Don Cesario era un home corriente. Un día fomos ao monte a buscar leña, e dixen eu, ai, Dios mío, nos voiron andar, non iban a ir a subir aí por trás dos outros, non subir. Ai, Dios mío, se que viñan algo, entón eu que son? Eu son un home tamén. Cando había unha misa de un funeral ou así, estaban fora os homes e falaban de alto, estamos nunha taberna ou que? Solía fora, dunha mala uva que aquilo cuidaba. Tiña un xenio repentino. Tiña. En fin, eu creo que era como calquer persoa, ni máis ni menos. Hai cousas, calquer de nós, hai cousas que che sentan mal, pois a veces saltas non como de veras, como che saiu. Pero ben, unha vez pasado iso, era un home que entraba en razón, e así podía, pois, te axudaba no que fose despois. Primeiro, si, che botaba aquel sermón, porque era o del, así, en eso pareceme bastante o el, sí. Era un cura dos de antes, unha persona boa, o que pasa que era moi... Gostaballe que foran a misa, que... Cousas que outro día contou moi... Xa me ten contado unha vez, o meu irmán, que un domingo andaban regando el máis papai nunha veiga na Pedreira, e ele viña en bicicleta, por aquí polo castillo, bicicleta. Entonces mirouse andar a regar, e me regou vuelos. Herejes, fillos de Satanás, habedes de ir ao inferno, non vindes á misa, pois xe domingo non se pode traballar. Acho que era un home moi puntual. Viña a decir a misa e a xente andaba a traballar polas veigas. Vamos á misa todos, vamos á misa. Se non, vou apuntarvos. Día que iba a denunciarvos. Bueno, a xente facía de caso e iban á misa. Entón, ao vir a misa, volvía para a veiga. Porque antiguamente era así. E viña facendo recorrido por aí. E cada un que estaba no campo sacando erva no mes de maio, recibía unha descarga impresionante. E despois predicaba na capilla os bajamundos. Por a semana non traballan e andan a traballar ao domingo á hora da misa. En vez de vir á misa, van a traballar a veiga. Entón, en cada panteón, así, había unha persona ou dúas. Entón, dicían, a mí boteme 5 pecantes. Pecante, non sei, bueno, se sabedes ou non. Non sei se me acordo moito.
Pecante me cotidianome penitente, cantido conto, non sei, era así unha cousa rápida. Pero libérames, como eran 5 pesetas, aquel era liberame, domine, de morte eterna. Era bobo. E, claro, botaba máis tempo. O que lle daba 5 pesetas, aquel xa era nun panteón dos ricos. Pois sí, deso lembro-me porque botaban as personas en todas as sepulturas. Había que estar lá toda a mañá, Sí, era un duro. Era pecante me cotidiano, mi penitente entre mortes con turbamento. O responso era ese. Eu non sei terminar porque non me acordo, xa hai moitos anos que foi iso. Ele cantaba bastante ben. Ele cantaba. Que Dios les quite de penas y les lleve a descansar. Esa era a novena, o canto que tiñen unha novena. Que Dios les quite de penas y les lleve a descansar. Él non nos daba tanta religión, como dicen, facía non sei que, no. Él contaba nos contos, por exemplo, había un chico, unha nena, que tartamudeaban. Él, o que máis facía, era enseñarlle a falar, sabes? Entonces dicíalle, bueno, veña, decide conmigo, por exemplo, sabes? Se non pronunciaba ben, era Reina Rosa, Rita Rama, Ruda, Romero e Retama, sabes? A veña, iso decilo moitas veces e tal. Enseñoume unha que era Padre nuestro pequeniño, guíame por bo camiño. A la fun a la cheguei, 3 Marías encontrei, preguntando por Jesús. Jesús estaba na cruz, cos peciños a sangrar, Madalena tente, non lle veñas a limpiar, que estas son as 5 llagas que Jesús ten que pasar. Indo pa miña escoliña, encontrei a Virgen María, con ramo de azar na man. Eu pediñe unha poliña, ela díxome que non. Volviña a pedir e deu-me o cordón de San Antonio e San Simón. San Antonio e San Simón, bendíceme este cordón, como deu pura Madre da Consolación. Esa oración enseñoume a don Cesario cando era máis pequena, 10 ou 11 anos. Había aquí un veciño noso, Juanillo, e tiña un carro de man que puxeralle rodas, e puxeralle un freno e todo, porque era o carro de man que corría máis na parroquia. Entón aquí había unha costa, ainda non estaba o cementerio seminovo, ainda feito. Entonces, botámonos todos co carro desde a de Juanillo por aquí. Había unha volta aí pronunciada. Pero el non foi capaz de dar a volta, e marchou o carro, e marcharon os saias, e marchou todo polo aire, non pasou nada, non? Pero nós, claro, nos empezamos a rir porque nós éramos que empecíamos. Como persoa, tiña cousas increíbles. Eu lembro que cando quedou só, porque por enfermedade da miña avoa, eu iba por las noites a acompañalo para que non estivese solo na casa retoral. E me dicía, vou a facer o rezo e escoitar o parte, que empeza o parte. Tanto raro, non? Eu dicíalle, pero digo, como faz? Porque escoitar o parte e facer o rezo. E sí, é cuestión de ter o cerebro ben ensinado, entón a mitad aténdelle as noticias que hai na radio e a outra mitad aténdelle a oración, e xa está. Na altura dun home, 2 personas non o doblaban, non creo que o doblaran, que o abrazaran os dous, pareceme. Eu que sei que non sei como coña apareceu ali. Bueno, estaba cerquiña, el xa tallou por encima das fincas, nós tiñamos fincas por ali, e viu así, e viu a mirar como era o pino no chan, como estaba... El Sabio era unha casa grande, e tiña moita viña, e el cuidaba moi ben, tiña unhas viñas cuidadas de uvas, que aquilo era unha preciosidade, e tiña uvas boas. Tiña unha escaleira de subida, porque debaixo tiña a bodega, que tiña unha prensa que era o mellor que eu mirei, de prensas de bodega. O Lesario era un terreno grande, tiña varios miles de metros, e si, daba para coller daquela que sementaba semillo, e dáballe para coller millo para todo o ano, que ele era un home que tamén gustáballe ter galiñas e pitos,
E logo tamén tiña bastante cantidade dedicada a viño. Por certo que se collía viño bastante bo, bastante bo. Tiñan de todo, era unha finca que maravillosa, porque é plana, alta. Nós sempre dicíamos, esta casa foi feita para moitas máis cousas, porque isto ten unha altura enorme, o terreno. Despois dejaron perderse, foi unha pena, o sea que... A finca era grande, bastante grande, onde se pode ver aí, e logo tiña un pozo, meu tío podaba todas as viñas, traballaba, o que era retoral, traballaba el toda. Tiña uvas riquísimas, uvas de moitísimas clases, moitas. Eu era máis que acordo ir á casa del, estar a nai ali, e ir andar a podar. Eu andaba acabando as viñas, enterraba as vidas, triscabas, enterrabas todas. E despois tiña unha moto, unha motiño así, unha Vespino, andaba así. Sí, blanco. O Vespino era blanco. E realmente aí quen lle vendeu o Espino foi Luís de Bicicletas, claro. Buenas tardes. Pepe e Rogelio das bicicletas, que eran os que lle reparaban a bicicleta, convenceron de que iban a sair uns ciclomotores que eran unha maravilla para moverse así de un lado para outro. E foi o motivo de comprar o primeiro Vespino. Vespino que a verdade é que tardoulle en vir case que un ano, porque aínda non saíran ao mercado. Estivo esperando, o del foi un dos primeiros que chegaron a Porriño. O Vespino Blanco foi un éxito rotundo, vamos. Era super guapo, tiña, por exemplo, a parte de atrás máis baixiña, o sillín máis levantadiño, como estilo bici, era así un estilo bici. E claro, Luís, do que yo vendeu e tal, a conta del fixo as Américas, vamos, porque se quería vender un Vespino dicía, bueno, esta moto, esta non debe ter forza ningún e tal e cual. E dicía, como? Se pode con cura de atios, preguntadelle a él. Entonces, eso po Vespino, a meu tío, lle podían dar unha gran recompensa, porque a conta del vender un Vespino xa a muerte. Despois, máis tarde, entón cambiou e comprou ese rojizo que o que coñecedes todos. E si, estaba super contento con el, super contento, tiña máis forza, claro, era máis. Eu entón xa tiña outro, eu tiña un Vespino, pero eu levei no Santa Luís para que mo rectificara e que me correra máis, sabes, e tal. Entonces, claro, eu dicíalle, mire, don Cesario, mira o que fixo a súa sobrinha e tal, que lle deu máis e tal, non, e tal. Porque ademais xa pasaban os anos, xa pesaban un pouquiño, que lle era máis práctico rectificarlle o motor, e entón podía subir aquela famosa costa da igrexa de Atios, que aquelo tiraba por ali arriba, que non vexades. Claro, ele intentou venderlle, e dixolle, mire, que este teñe moito máis forza, é moito millor, e tal e cual. E claro, tío, como xa era maior e tal, non era que fora tan maior. O que pasa co ser diabético, vamos a ver, que hai moita xente que dice, ai, mi má, que bruto era. Era, vamos, pero era moi inteligente, non só era bruto, era unha persona, pois eso, que lle... Pero el despois o problema que tiña foi cando descubriu a diabetes. Non sei, xa andaba mal, o pobre xa meaba pouco. Aí, entonces, claro, el camiñaba bum, el tiña os pés planos, que sí, pero camiñaba máis tambaleando porque, claro, tiña nas articulacións o que a diabetes. Logo a vista perjudicou un montón. El era diabético de insulina.
E un día viña de decir misa, e o mellor pun un mareo do glucosa, porque iso dá un montón de... Pero aí xa vivía na nosa casa, Aí nesa curva mesmo, aí nesa curva aí, Santa de Alberto, ves? Aí na curva, pai, corta para ali, rao, caiu de ali embaixo. Pero aquí, entonces, cando foi o accidente, el viña de decir misa, pero viña para casa, e aí na de Bertiño, pois, caíu. Dicían que xa non tiña cura, dixo que morría. E non, sonou como un burso, sonou divinamente. Cando con nos aquí viviu 21 anos, inyectábamos insulina, hasta o mellor 10 anos, antes, 10 anos estuvo con insulina, e como 7 ou 8 anos, porque ingresábamos cada 2x3, tiña que leválo ao hospital. E aí, pois, foi cando lle tuveran que amputar a perna. Amén. É o cuerpo de Cristo. Amén. Cando foi para casarnos, Tamén fomos a casa del, cuidado. e ali estaba nun limoeiro el, estaba a podar un limoeiro grande que había ali. E dixo, xa baixo, esperai un pouquinho que xa baixo. Bueno, botamos ali unha hora esperando, pero despois compensounos, que foi á bodega, colleu o xerro e trouxe un xerro de viño blanco. Pero non bebemos nada, porque... Bueno, Pero sí. pero era para beber. Casaba un matrimonio e dicíanlle: non pensedes que a muller quer unha bicicleta, que andar. E así, as mulleres que había que axudalas, e que tal, e que tumba. A mí non me dixo nada disso, pero todo o mundo tiña medo a casarse porque lle dicía cousas así. Cando me casei, pois fomos a catequeses de víspera, tuvemos que preguntar o catecismo, díxome: a ti xa non che vale a pena que che pregunte, porque ti sei que o sabes, pero este que está aquí non sei se saberá moito. E despois dixe ayer a Manolo: mira que a muller non é unha bicicleta, De feito, cando non nos casamos, ca explicación que deu, dixo, a xente riu e matouse carreira. Non pensar que unha muller é unha bicicleta. Unha muller hai que respetala, hai que... Bueno, deu ali un sermón, como el sabía, claro. Pero a xente empezou a rir, e cando saliron para fora, dixo: se algún ten algo que preguntarme ao salir, que mo pregunte. Bueno, eso contaban o que o dicían nas bodas, eu nunca o escoitei, pero sí. Así non tiña a lengua peresa, non? Así como unha cousa de... Sí. Pero claro, despois, claro, el salíase dese contexto e a xente morría de risa. Depois a xente xo conocía por eso, por o que el decía, pero el dicía totalmente de corazón que non fueran a pensar que era... nin era machista, non tiña nada en contra as mulleres. E vai, hoxe en día, na sociedade en que vivimos, seguramente que hasta moito dirían pois que era un cura feminista, porque eses exemplos e iso, as homilías nas bodas, eran precisamente para defender a muller, para poñera no seu sitio, que era unha compañeira que non era un instrumento que tiña na casa. El isto que estamos facendo non lle gustaría, non. Meu tío quería pasar moi desapercibido, moi, sabes, moi... Non, el, a popularidade ni nada disso, dicía que para eso que había que telo no ceo, que nos tiña que valorar que era os demais da igual o que falaran de nós. Eso non ten éxito ningún. Honradez, o máximo. E en eso tamén hai que dicirlo. Non hai que dicir todo o malo, porque el honrado sí que era. Faría o ben, faría o mal, pero a persona máis honrada non a vin eu, desde a época en ningún cura. Eso é certo. Eu, para min, don Cesario, de todos os curas que conocín, para mí foi o mellor. El dicen que tiña que era bruto, que va, non era bruto. El o que iba era de frente. Tiña ese defecto así que, e a veces aparentaba ser un pouco bravo, e non era tanto. Pero era boa persona. Que iso é o principal da xente, é boa persona. Bueno, era un home bo, era un home moi bo. Era un home
bastante moi bo. Os bancos estaban ali diante, un no lado e no outro. E no lado daqui onde estaba o neno sentado e ao lado onde estaba o Cesario, no vídeo que temos. E depois cambiaronos para aquí. Aquí na Casotana, hasta as 12 da noite, chegaba a porta da iglesia, a ver, cantos quere? Había responso de 5 pesetas e de 10 pesetas. Entón, o de 5 pesetas era pecante me cotive. Ah, sí. E o de 10 era, líbrame do homenes da morte e me eterna. E eu enganchado no montón de miña nai con un frío negro. E ali, oiga, non hai como está agora, que está todo asfaltado. Unha lama naquele cementerio. Paraguas pago, dijo la muller, me han... Hai agora que non para. Era esta, non? A tía botaba eu sempre o líbrame do homem. Miña nai botaba o pecante, xa era máis barato. Pero eu me refiero a que xa, que a cosa que cando foi para casa da hermana, xa el tiña, era cando el non se defendía, e cando lle morrou a nai. Sí, pero viviu no iglesario. Claro, acórdame de vivir, pero adentro nunca fun, adentro da casa nunca fun. Entón empezou a fazer preguntas, a ver, que pecado ustedes? Entón xa me, eu pecamos, bueno, ti acórdate, a ver se tes algún pecado. Entón, non teño nada. Mira, os pecados hai que recordarlos. Hai que recordarlos. Imagínate ti que chegamos ás ribeiras, agora está todo cheo de silvas, aquela estaba a ribeira xa cheo de silvas, xa está cheo de silvas. Entón, tens que plantar lume por un lado e por outro, e empezan a salir os coellos por un lado e por outro, ¡sas! E os pecados son igual. Entón digo yo, don Cesario, iso sei eu, ti xo sabes, claro, ti xo fuches ás Américas. Ponte, poña. Non quería vir. Non quería vir. Vengo obligado. Me bonito contar a historia. O ramo andaba xe por aí, a ver, non sei se era por aquí ou por aquí. O ramo facía un vento terrible. E viña un tal José o ramo, e fixo unha ventoleira e tal, e tiraba o ramo. Don Cesario dicía, aí vai o José, botalle a jalja, que aí vai. ¿Cómo se vivía antes esas cosas, no? No, sí, claro. Los rapaces ahora pasan de todo. Sí. Hombre, as tradicións de antes eran... Tamén hai que pensar unha cousa, estamos esperando o domingo de Pascua para comer a rosca. Xusto foi aquí no Turrés onde se estropeou, entón o meu irmán e máis o Toño de Mirando dixeronlle, bueno, iso non ha de ser nada, home, iso non ha de ser nada e tal. Entonces, nada, anduveron ali na bucía, limpiaron e con tal, marcharon ca moto, o cura terminou a misa, e a moto non estaba no sitio. Non estaba no sitio, e el, claro, quería marchar, e cando apareceron, pero vos, desgraciados, home, que depois non miro para ir para casa, pero vos, onde me marchaste esta moto, E despois, bueno, colleron a moto, e el colleu e marchou. Recordos del teño moitos, de ir a misa a Atios, e, claro, como rapaz que era, puñíame atrás de todo, e os sermóns que botaba eran bastante interesantes. Sempre estaba, alai, sai atrás, estamos na misa e tal. E o que tiña moita costumbre sempre era de ir aos campos e poñerse a falar ca xente. Tamén se traballaban os domingos puñidos de verano, Como mirar a traballado cada iba a xente a labrar os domingos, algúns. Aos herejes iban aos domingos, e cando os miraba, chegaba aquí á porta e os puñía de verano. Eu recordo moito a mobilete, a moto a Vespino que tiña naranja, que, bueno, nós de rapaces éramos, eu xuntábame cos mellorciños de ali, aquela moto fixémoslle de todo. Eu recordo que cando salía de dar as charlas xa non sabía o que se iba a encontrar. Bueno, vaciaronlle o depósito, e botaronlle ali non sei o que, o home puxo a encender a moto non encendía. E, bueno, fartámonos de correr porque cabreamos un pouco ali. Tiñan ali un pequeno cobertizo, tiñan ali unha pequena propiedade que ao final a comprei eu. Entonces eu sei que trateino bastante por ese tema, fun incluso a estar ca irmán, ca Brígida, con ele dixemo que diga a miña irmán o que vale. Tratei bastante con ele, por iso chamámonos os celeiros, porque eran de Gela, non? A miña nai
como íamos a por cura, botaban a botar agua, rapaz, me cago na cona. Entón non miraba o cura, entón o cura dille, ala, botar cucos para baixo, ala, botar cucos para baixo. Mire, déxeme tranquilo. Non, aquí, por que non dice usted, alabado sea Dios? Por que non dice usted, viva Dios? Nada, aquí dice todo así, tonterías, porque puños encima dos balados. Pero vemos o mundo a chideira, a pasar buenas tardes, caminando para adiante. E o peão era así estreitiño, non? E o porredor sempre todo corvado, bum, arriba, entón vai. Aí no charco. No charco. Entón empezou o cura. Ala, iso pasa por non ir á misa, así non había de cair. E o cura, ao chegar a Apóstol mío, aí baixaba a bicicleta. E enchúse a sotana na cadena, porque non quitaba a sotana. Entón, ala se puxo, entón, a ver, home, axúdame aquí, está na cadena, non? Entón, estaba, mas que pasou? E dice, no, que se me enganchou a sotana na cadena. E dicía, sí, eso que usted fai todos os domingos misa. Sí, pero Dios non me tirou, avisoume. E aquel caiu no charco. Él era moi característico, porque como levaba aquela sotana negra sempre, lle metemos un cosín, e lle pusemos as gafas aquelas que lle facía aquel ollo tan grande, e lle pedimos que cortara o pelo e viu afeitado, sabe? E se parece moito, sí. Lle metemos uns algodóns aquí, para o rodaxe xa está perfecto. Cámara grabando, e di grabando. Grabando. Cámara 2, grabando. Escena primeira, toma primeira. Vale, espera. 3 de acción. 3, 2, 1. Ahora saluda. Bos días. Que? Bos días. Sabes que día hoxe ou que? Máis brazos, máis brazos. Bos días, don Cesario. Pero vos, en vez de estar aí na misa, estás aquí a traballar. Os domingos non se traballa. Nós xa sabemos que non se traballa os domingos, pero os animales tamén queren comer, ou que? Bueno, entón pola semana non tedes tempo para andar a facer esos traballos. Traballar, e os domingos é cando temos un pouco de tempo libre. Vale, corta. Moi ben, No, pero movemos la cámara. Pero, que día é hoxe? Vos sabedes que os domingos non se traballa. Ya sabemos, home, pero os animales tamén queren comer, ou que? Deixa, vamos. Pero como que non me veis? Marcho. Pois vaite con eles, veña, cura, vai con eles. Pero vos, tú que me queres? Home, que sempre é o mismo. Non queira, eso, cortei. Perfecto, ya está. Gracias. Estás preparado agora para picar na pedra? Que parece que levas unha hora traballando. Saca. É verdade, saco ahora. Saca, ¿no? Non sacámoslo así por arriba, o sea, agarra. Sí, saca por arriba. Sí, non. E chale as camisetas de asas, sabes? Non hai problema porque, sabes, co calor que vai falecer ali na pedra, a luz detrás... Que se lo traje ya hecho para adaptarlo según tu medida de cabeza. Cada uno. A ver si... E agora con este airiño estás de puta madre. Aí está. Dalle xa uns picatiños para que vaya rompendo. No, o largo. Aí vai, rompeu. Moi ben, sí señor. Boa. Vale. Foi un canteiro da hostia. Estás grabando, ven, Pepi. Ahora ya entendí lo de picando piedra. Limpias un pouco, quitas esta erva. Pues nada. Aquí estábase ben, que co airiño aquí. Ahora vamos a meternos un pouco a sombra, vale? ¡Hecho buraco! ¿Qué vais a hacer? ¿Río aquí? Sí. Ah, es para que pase la moto. Es que allí hay mucho sol. O presupuesto é corto, porque o actor ten que andar traballando na mente. Isto non pode ser. Ahora sí que parece. ¿Cómo ves desde ahí, Roy? Non me acordo. Se me dices a bicicleta, chegamos aquí a Porta Ferrata. Hola, guapo. Subo, ¿Me dejáis?
Espera, que lle damos a man, volta. Bueno, isto é como... Está como un trailer. Vale. Vale, poñeros a sombra, Fefi pa sombra, que estamos moito ao sol. Escena A4, toma 2. Ok. ¿Preparados? Veña, acción. Vale. Unha máis. No sé si ahora la barra... Está unha barriga moi cuadrada. No, pero está guai a toma, ¿eh? Tío, cada vez que mirar estas imágenes después, eu non me imagino. Non sei o que está saliendo aí. Ponte aí, patas para arriba. Así como, ay, no, hay un personaje que se ve. No le pagas caso, hazle caso o director. Pasa allá. Claro, aquí no hay mucha vuelta, pero claro, usted no puede armarlo. No, pero así, aquí no queda falso, entonces tiramos aquí. Vale, listo, plaqueta. Hay que levantarlo. Sí, Quéixate. Dale, don Cesario. Pero lastimaríase, don Cesario. Non deu golpe ningún. Mire que hai silvas por aí que se pode lastimar. Podes lastimar esas silvas. Non sei se non rompería algo, Moi boa. Vale. Esta xa vale, ¿no? É que por atrás parecía don Cesario mesmo cando eu viña por ali. Vale, non patemos máis, foi boa. Foi boa.